Transcorreron xa 4 anos dende aquela, pero nas familias das vítimas pesa aínda o recordo do tráxico suceso. A acusación particular ten solicitado 12 anos de prisión para a condutora do outro vehículo implicado no accidente, que colidiu de fronte co coche no que viaxaban os dous mozos falecidos. Considerana culpable de 2 delitos de homicidio con dolo eventual, aquel que se dá cando o autor non descarta que se poida producir dano derivado da acción que vai a realizar, pero aínda así a fai. Os abogados das dúas vítimas consideran ademais probados que os feitos que se xulgan son constitutivos dun delito de condución temeraria e outro de circular baixo os efectos do alcohol e as drogas. A Fiscalía, pola súa banda, solicita para a acusada unha condena de 4 anos de prisión, unha multa de 2 anos cunha cota diaria de 6 euros e a privación de conducir vehículos a motor durante un período de 6 anos. Segundo se recolle no informe realizado no seu día polo equipo de reconstrucción de accidentes da Garda Civil de Tráfico, o vehículo que conducía a acusada circulaba a unha velocidade duns 130 km por hora no momento da colisión, dobrando o límite de velocidade permitido nesa zona, invadindo o carril contrario e chocando contra o turismo no que viaxaban os dous mozos falecidos. O xuízo está previsto que se celebre do 19 ao 21 de decembro na sede da Audiencia Provincial. O primeiro día está previsto xa que declare a principal acusada e os días seguintes declararán os testemuños e os peritos que realizaron os diferentes informes. Xa o último día será o xurado popular o que se encargue de emitir o veredicto.